O Concello de Cambados fai un balance máis que positivo de Espop, a oitava edición das xornadas de viños escumosos de Rías Baixas. Dende o venres ata onte domingo, o Salón Peña foi un ir e vir de xente. Tamén moi boa acollida nas actividades paralelas que se foron organizando ao longo destas tres xornadas. Comezamos as xornadas o venres con esa charla informativa para os hosteleiros, cubríronse tamén todas as prazas, ou igual que o resto de charlas, tanto de Filip como na cata amateur de José Luis Aragún, de tamén no show cooking de Yayo da Porta, e onte, bueno, pues que houbo tamén ese chef para nenos e para nenas que tamén pois o pasaron moi ben, desfrutaron da xornada, chegámolos tamén ao mundo da conserva. As xornadas viviron nesta edición un gran lavado de cara cunha renovada imaxe e unha evocadora denominación que busca posicionar os escumosos como unha bebida que casa ben tanto con doces como con salgados. Para demostrarlo, o Espop vivo acompañado de degustación de conservas mariñeiras da localidade. É un produto novo que todavía se sigue asociando ao espumoso un pouco o que son as celebracións, non? Se abre unha botella de espumoso, pois como cando antes hai anos se abría pois unha botella de cava, no Nadal, ou ben nunha celebración dun día dun aniversario, unha data especial, e sempre un pouco enfocado que o momento da sobremesa, non? O momento do postre. Bueno, eso tamén queremos erradicalo. Pódese comer unha boa carne, un bo peixe, un bo marisco cun espumoso. Hai moitos tipos de espumosos. Male a boa acollida do Espop, os hostaleiros e adegueiros cambadeses coinciden en que esta época do ano se cadra non é a máis axeitada para celebrar as xornadas. O Concello comprométese a buscar outra data alternativa de cara a vindeira edición. Os hosteleiros e as adegas decían que, bueno, que o mellor o tema da data que había que facelo incluso antes do Nadal, e bueno, pois de cara ao vindeiro ano pois faremos unha reunión con máis xa antelación e miraremos cales son as mellores datas, que cousas pois se poden mellorar, que cousas hai que seguir mantendo. No Espop participaron 13 adegas da denominación de orixe Rías Baixas. Ademais das charlas, cursos e obradoiros, o programa completouse cunha ampla proposta musical ao longo dos tres días.